a Deputación de Lugo renovou a colaboración coa Fundación Espomar para impulsar o sector náutico pesqueiro da Mariña e a comercialización dos produtos do mar. O presidente da institución provincial, José Tomé, asinou este benres un convenio co presidente da Fundación Mariña, Alfredo Llano, polo que a Deputación achega 8.000 euros para apoiar as feiras, espomar e produar dirixidas aos profesionais do mundo da pesca. José Tomé destacou a importancia que ambos os dous eventos teñen para a Mariña o xerar novas oportunidades de negocio para o sector pesqueiro e o turismo náutico, actividades estratégicas para o desenvolvemento do conxunto da provincia.